Podería ter en común unha marca de conservas, outra de xoias, un cesteiro artesán, un restaurante, unha empresa, non sei, de biomasa forestal, outra de colchóns, un club náutico, unha adega ou unha de plantas. Como poderían ter relación esas empresas ou outras de calquera outro sector? Ben, pois se as marcas están en Galicia e teñen produción galega, poderían formar parte do selo de certificación Galicia Calidade. Sí, porque esas dúas palabras xa asentadas, Galicia Calidade, ademais de ser un lema que define o galego, son tamén un selo de calidade, un selo que certifica como cantos asociados ten e que vantaxas ten ser parte de Galicia Calidade. Imos preguntarlle a Ana Méndez, que é xerente de Galicia Calidade. Moi bons días, Ana, grazas por acompañarnos hoxe. É certo que Galicia Calidade como tal case que é un lema que nos din moitas veces os galegos cando saímos de Galicia, non? Cando ás veces facemos esa presentación, pois eu son de Galicia, Galicia Calidade, queda aí como no aire asumindo que Galicia é calidade, pero é que ademais é un selo que certifica esa calidade, non? Sí, moi bons días. A verdade é que sí hai unha cousa que está no imaginario popular, que é ese hashtag Galicia Calidade, que ese marchamos... Que nos beneficia a todos os galegos, por outra banda, que como que o selo que levamos, non? Efectivamente. Que pasa? Que sí temos que saber que Galicia Calidade é unha marca de garantía e é, ademais, a única marca de garantía, o único selo que é multisectorial. Non hai ningún outro selo de garantía multisectorial, nin a nivel nacional, nin a nivel internacional. E, ademais, a calidade está totalmente certificada, porque cada negocio e cada sector está totalmente especificado co seu prego de condicións. Multisector, dicía eu, unha xoiería, un club náutico, unha empresa de lácteos, un artesán... É variadísima o abano de posibles asociados. Que hai que facer para asociarse? É importantísimo cales son as vantaxes de ser socio da formación ou do selo que certifica a calidade de Galicia Calidade. O primeiro é que sí é certo que para poder certificarse ten que existir ese prego de condicións, é dicir, que o sector xa este certificado en Galicia Calidade. A maioría das empresas que temos en Galicia Calidade si é certo que pertencen ao sector agroalimentario, pero logo despois cada vez está collendo máis peso o sector turístico, tanto hotéis, restaurantes, balnearios, que acabase de abrir o sector en Galicia Calidade coa entrada de novos balnearios da provincia de Ourense, de Caldaria, e logo despois, baixo ese prego de condicións específico de cada sector, faise unha auditoría á empresa que queira entrar, os seus produtos ou servizos, se se cumpren eses pregos e se pasa esa auditoría, que tamén é certo que esa auditoría é anual, é dicir... Cada ano hai unha revisión. Cada ano hai unha revisión. Se non se cumpren os pregos de condicións ou hai algún fallo, a empresa ten que enmendar ese fallo. Vale, entendo que entre esas condicións para ser asociado de Galicia Calidade ten que haber unha produción, unha orixe ou un desenvolvemento aquí en Galicia dese produto ou desa empresa. Eso é imprescindible. Por suposto, eso é sine qua non, como se soe dicir. Ten que ser, por suposto, 100% galego ou producido en Galicia 100%. E logo despois, por suposto, claro, salir fora cun selo certificado de calidade que ademais nos indique que eso ven de Galicia e que é galego, eso é a millor promoción que podemos ter en todo o mundo, porque Galicia se nos coñece, os galegos estamos en todo o mundo e, ademais, ese significado de calidade que ten o selo no seu nome leva moitísimos anos. Estamos a falar de que xa son máis de 25 anos e non perdemos o significado de calidade en todos estes anos. Entón, realmente esa promoción baixo o paraugas de Galicia e calidade xa nos referencia a unha zona que é a nosa e a esa palabra que realmente a seguimos mantendo e temos a mellor calidade en todo. É unha dobre certificación, como que certifica a orixe en Galicia, pero, ademais, insistides moito desde o selo que garante a calidade, non simplemente por estar feito en Galicia ou que sexa producido aquí ou de orixe aquí, ten ese selo, sino que ten que pasar outros controis e que realmente ten que ser un produto cun valor engadido. De feito, agora dende fai uns meses pertencemos a Turismo de Galicia e ao selo de garantía para todos os establecementos
hoteleiros, pois o que che comentaba antes de restaurantes, hotéis, balnearios, etc., é moi importante baixo a marca, non? Baixo a marca de Turismo de Galicia. E, ademais, nos o que facemos é, sobre todo, que eses establecementos, aparte de que, por suposto, cumpran esas condicións de calidade, que traballen con produto galego e con produto certificado, que é moi importante, é fundamental. E un pouco o que se pretende, ademais da promoción, é que esas empresas vendan máis. Por suposto, o final é o que queremos, que se venda máis e que se venda mellor os nosos produtos. E que en esencia tamén se venda Galicia, e Galicia se vai vender un ano máis, tamén desde Galicia Calidade en Fitur, na Feira Internacional de Turismo que se celebra en Madrid cada ano. Cal é un pouco a proposta que leva Galicia Calidade a Fitur nesta edición? Sobre todo, esta edición de Fitur vai ser a frase, digamos, como imos recibir os visitantes, con unha frase que é moi bonita, que fala moito de nós, que xa estás en Galicia. Con esa frase imos promover algo que temos en Galicia, que é ese turismo sostible, esa natureza, e, por suposto, potenciar cada vez máis un turismo de calidade, de xente que veña aquí, que este un día, 2 días, unha semana, que este ben, que este a gusto, con esa natureza que temos, con eses mares, eses montañas, esa gastronomía, é dicir, témolo todo para facer un turismo quizáis dos de máis calidade de todo o territorio nacional. O que nos gusta presumir de galegos, non? Entendo, Ana, que cando te presentas fora de Galicia, fora de España, son a xerente de Galicia Calidade, a xente como que visualiza e personaliza Galicia Calidade en ti mesma, non? Vexo que debes ter unha grande responsabilidade. Moita responsabilidade, pero, bueno, a verdade é que eu creo que cando falas con alguén e xa o recibes cunha sonrisa, como os galegos, que somos moi agarimosos, que somos de acoller a xente que nos gusta, eu tamén son así, entón, bueno, espero dar unha boa imaxe de Galicia Calidade sempre con todo o mundo. Perfecto, pois Ana Méndez, xerente de Galicia Calidade, moitísimas grazas por acompañarnos hoxe, por abrir un pouco a información para esas empresas que estean pensando mellor en certificarse con ese selo de calidade, tamén importante para os consumidores e os clientes estar atentos a ese selo tamén de calidade. Seguiremos a pista Galicia Calidade en Fitur, que siga outros 25 anos e moitos máis Galicia Calidade como eslogan, pero tamén iso como selo que certifica o ben que se fan as cousas en Galicia. Grazas, Ana. Gracias a vos.